A Mesa pola Normalización Lingüística envía hoxe unha solicitude de encontro a Francisco Botas, debido á imposición do castelán na documentación e información no seu modelo de contrato de crédito ao consumo. No artigo 5 incorporan un punto denominado réxime lingüístico, no que aseguran que la información y términos contractuales se facilitará en castellano. Con su consentimiento, durante la duración del contrato, nos comunicaremos con usted en castellano. Segundo a queixa, esta cláusula non se pode modificar, obrigando a asinar e renunciar ao emprego do galego como condición para contratar o crédito. A entidade bancaria asegura que se debe a que o crédito se tramita en Madrid. A Mesa non sabe se o crédito se tramita en Madrid ou en Caracas, mas o certo é que o propio modelo de contrato sinala que a sede da banca está no cantón de Claudino Pita, en Betanzos. Para a Mesa é evidente que incluindo unha cláusula como esta, a banca non pretende establecer ningún tipo de garantía que preserve os seus intereses ou os do cliente. O que pretenden é situarse nunha posición de supremacía até o punto de impor o castelán. Trátase dunha entidade que conta con grande cantidade de clientes en Galiza, por ser a sustituta das antigas caixas. Poderían dar opción de galego. Se as antigas caixas acadaron un mínimo de galeguización foi pola mobilización cidadá. En 2004, persoas socias e non socias da Mesa, que sobrepasaban os 18 millóns de euros só en nóminas, achegaron escritos para que a Asociación en Defensa da Lingua actuase no seu nome e impulsar o uso do galego. Isto demostra a necesidade de ampliar a lexislación de consumo para garantir os dereitos lingüísticos e mesmo adaptalos a acordos e tratados internacionais como a Carta Europea das Linguas ou a Declaración Universal dos Dereitos Lingüísticos. Precisamente, isto era o que buscaba a ILP Sentido Común, apoiada por 28.000 persoas, mais que non puido comezar o trámite legislativo pola negativa do Partido Popular a tomala, sequera, en consideración.